vamos entrar nas redes. Que? Foi mencionado no podcast e aparentemente tamén no vídeo comentario que cando 14 e 15 se birrexeneraron tamén o fixeron todos os outros doutores. Eu penso que isto é mentira. É que vimos o Xuti bailando. Pon principio 3. Claramente, Cold on Tight é unha referencia a Crepúsculo. O sea que todos os doutores pasados agora existen ao mesmo tempo. Non nos fai falta tanto de podernos contentos. Entón, multiverso. Espera. Estas luces non están dentro da TARDIS, non? Unha rave. Non me digas que hai unha rave dentro da TARDIS porque morro. Ai, a canción. Vale, pero non hai... Eu quería saber se va a haber algo tipo... Anunciamos a serie Baby Ten esta foto. Vamos a apreciar as pernazas que ten este home. Que eu estou mal cá, que se nese do principio. Demasiado. Se me desen un penique por cada vez que alguén coas uñas pintadas de vermello colle un obxecto que contén a consciencia do máster. Christopher Eccleston subiu. Ai, que panco. No. Pero John Sim, o máster, deulle like. Teño que ser guapo eu. Como sei isto non importa.